Terra plana, cuestións frecuentes. Por Eric Dubay. 20. Como funcionan voos tales como Sydney e Santiago na Terra plana? Outra suposta proba ofrecida a miúdo por quenes debaten en favor da Terra globo consiste no suposto tempo e problemas de ruta que existen nos voos de larga distancia no hemisferio sur. Por exemplo, a ruta de voo directa desde Sydney, Australia, a Santiago, Chile, toma un promedio de só 13 horas para chegar ao seu destino, unha duración que os terraglobistas proclaman como imposible nunha terra plana. Din que, como os voos de Sydney a Santiago con escalas en Estados Unidos demoran o doble de tempo para chegar aos seus destinos que os voos en escalas, que isto demostra que os voos directos non pasan sobre Estados Unidos e non poderían, polo tanto, completarse tan rapidamente sobre unha terra plana. Como con todos os argumentos do globo, esta é unha conclusión precipitada que deriva do seu razonamento espurio. Para empezar, se a Terra fora verdadeiramente unha esfera, a ruta máis curta para todos eses voos sería unha liña recta sobre a Antártida. Se esta ruta de voo fora realmente posible, recortaría moitas horas e moitos centos de millas, pero aos pilotos dáselles a excusa de que a Antártida é demasiado fría para sobrevoala. Así que ningún só avión en realidade toma a ruta máis curta e rápida sobre unha terra esférica. Agora ben, incluso concedendo este punto, se a Terra fora realmente unha esfera, entón a segunda ruta máis curta para todos eses voos sería un tirón directo cara ao leste ou ao oeste sobre o Océano Pacífico, permanecendo no hemisferio sur durante todo o voo. O reabastecemento de combustible podería incluso facerse en Nova Zelanda ou outro destino de paso no hemisferio sur, se fora necesario. Sen embargo, o 99% dos voos de Santiago a Sydney e outros voos de larga distancia no hemisferio sur admiten cruzar o Ecuador cara ao hemisferio norte a fin de facer escalas en Los Ángeles LAX e outros aeroportos estadounidenses antes de continuar a súa volta cara abaixo ao hemisferio sur. Hai algúns exemplos máis. Nunha terra globo, desde Santiago de Chile a Johannesburgo, Sudáfrica, debería ser un voo fácil por debaixo do trópico de Capricornio no hemisferio sur, pero todos os voos rexistrados fan antes unha curiosa parada de reabastecemento de combustible en Senegal, cerca do trópico de Cáncer no hemisferio norte. Cando se mapea nunha terra plana o motivo para elo é fácil de ver, xa que Senegal queda exactamente de paso nun traxecto en liña recta a metade de camiño entre ambos destinos. Nun globo, desde Johannesburgo, Sudáfrica, a Sao Paulo, Brasil, debería ser un rápido tirón sobre o Océano Atlántico ao largo da altitude 25 sur. Pero, en cambio, os voos, case sen excepción, fan antes unha parada de reabastecemento de combustible nos 50 grados de latitude norte en Londres. Nun globo, de Johannesburgo, Sudáfrica a Perth, Australia, debería ser un tirón directo sobre o Océano Índico, incluso con moi convenientes posibilidades de reabastecemento en Mauricio ou Madagascar. Pero na práctica, a maioría dos voos de Johannesburgo a Perth curiosamente fan escala en Dubai, Hong Kong ou Malasia. Nun globo, desde Cidade do Cabo, Sudáfrica, a Bos Aires, Argentina, debería ser un tirón recto sobre o Atlántico, seguindo unha mesma liña de latitude. Pero, en cambio, cada voo vai primeiro conectando ubicacións no hemisferio norte, deténdose en diversos lugares desde Londres, Turquía ata Dubai. Desvíos tan ridiculamente inexplicables como estes non teñen ningún sentido no globo, pero teñen perfecto sentido e forman liñas case rectas nun mapa da Terra plana. En canto aos datos de voos directos de Sydney a Santiago, os datos de Google Flights citan unha duración promedio de 13 horas e 22 minutos. Con datos de Google Earth hai unha distancia total entre os dous de 7.063 millas, 13.080,6 kilómetros. Dividindo 7.063 millas por 13,3 horas, dá unha velocidade de voo promedio necesaria de 531 millas por hora, 983,4 km por hora,
a que, de acordo a Google Search, é xusto baixo 540 millas por hora, 1000 km por hora de velocidade media de voo de voos comerciais. Noutras palabras, non só estes voos son facilmente posibles sobre unha terra plana, senón que tamén toman exactamente a cantidade de tempo que se espera. Algúns de quenes debaten acerca do globo recoñecerán estes feitos, pero refutarano coa afirmación de que os voos en escalas de Sydney a Santiago seguen unha gran ruta circular sobre o Pacífico, permanecendo no hemisferio sur todo o tempo, e, polo tanto, aumentando a necesaria distancia de voo, velocidade e duración. Con respecto a esta afirmación, en primeiro lugar, aínda non se demostrou que estes voos existan, xa que non existen imaxes de vídeos en editar e cada vez que os terraplanistas intentamos reservar o voos en escalas, este non se realiza ou cancélase días antes e reembolsase días antes da saída ou cámbiase por un voo non directo. En segundo lugar, se existen, aínda queda por probarse que estes voos sigan ese camiño, pois de novo non hai vídeos en editar. Os rastreadores de voo córtanse sobre os océanos e é moi pouco probable considerando que o 99% dos outros voos de larga distancia do hemisferio sur toman desvíos radicais cara ao norte. Incluso concedendo todo o anterior, sen embargo, aínda non habería razón para que tales voos foran imposibles sobre unha terra plana. 540 millas por hora, 1000 km por hora, é o promedio de velocidade das aerolíneas comerciais, pero a maioría dos Convair e Boeing teñen a capacidade de viaxar moito máis rápido, especialmente durante voos de larga distancia de máis de 600 a 800 millas por hora, 1111,2 km por hora a 1481 km por hora. O avión comercial Concorde en realidade tiña unha velocidade máxima de voo de 1480 millas por hora. Ademais, se existira tal voo e viaxara sen parar pola ruta exacta que os que defenden o globo indican, o simplemente acelerar e aproveitar a ventaxa dos ventos e correntes de aire, os avións aínda poderían ser capaces de chegar a destino a tempo sobre unha terra plana. 21. Como funciona a gravidade na terra plana? Moito antes de que a teoría da gravidade fora sequera un destello na imaxinación de Isaac Newton, a física natural da densidade e a flotabilidade xa explicaba perfectamente por que as mazás se caen. Simplemente, os obxectos caen ou elévanse según a súa densidade relativa ao medio que as rodea. As mazás caen porque son máis densas co aire, mentres os globos de helio suben porque son máis lixeiros. Non se necesita da gravidade. É por iso que as gotas de chuvia caen polo aire e as burbullas de aire se elevan a través da auga. Todo busca a súa densidade relativa e sube ou baixa ata asentarse consecuentemente. Esta é a razón pola cal unha pedra pequeniña se funde no fondo do océano, pero cruceiros xigantescos e portaavións mantéñense a flote na superficie porque, aínda que unha pedriña sexa tan pequena, a súa masa en relación co seu volumen, a súa densidade, é maior ca da auga e, polo tanto, fúndese. E aínda que un cruceiro sexa tan grande, a súa masa en relación co seu volumen é menor en densidade ca a auga e, polo tanto, flota. Se a mazá de Newton houbera caído nunha poza en lugar de sobre a súa cabeza, houbera visto que a mazá só caeu polo aire porque era máis densa que o aire, pero logo flotou sobre a auga porque era menos densa ca a auga. Algúnha vez notaches que é máis fácil manterse a flote cos pulmóns cheos de aire que cando están baleiros? Os submarinos flotan na superficie cando os seus tanques de lastre están cheos de aire, pero cando se abren as comportas e entra a auga de mar, comezan a fundirse a medida que aumenta a densidade do submarino respecto da auga. Dependendo da profundidade a que desexen bucear, os navegantes simplemente axustan a proporción de aire e auga nos tanques e cando están listos para volver a subir, soplan o aire comprimido nos tanques e obrigan a auga de mar a sair, o que reduce a densidade provocando que volvan a subir á superficie. Tamén podemos probar este feito de densidade relativa
enchendo un globo de plástico con aproximadamente a metade de helio e a metade de aire. Xa que o helio é máis lixeiro que o oxíxeno, o nitróxeno e outros gases que compoñen o aire que nos rodea, enchendo un globo coa cantidade xusta de helio para compensar e equilibrar a densidade do plástico, dá como resultado un globo que levita e desafía a gravidade en equilibrio, xa que nin sobe nin baixa. Os escépticos a miúdo pregúntanse: se a gravidade non existe e os obxetos simplemente se caen porque son máis densos que o medio que os rodea, por que os obxetos de diferentes masas caen todos á mesma velocidade? Se non hai gravidade, por que cae un globo de helio nunha cámara de vacío? E sen gravidade, por que é que exactamente as cousas caen cara abaixo cando se soltan en lugar de cara arriba ou cara aos lados? Para empezar, unha pluma e unha bigornia caerán a velocidades diferentes porque un é radicalmente máis denso que o medio circundante, aire, mentres que o outro non o é. Imaxina unha semente de dente de león e un ladrillo ou un anaco de papel e unha rocha. Estes exemplos e moitos outros máis caen a velocidades drásticamente diferentes, desacreditando a suposta velocidade uniforme de aceleración debido á gravidade de 9,81 metros por segundo ao cadrado. Este fenómeno titularíase, con maior precisión, a máxima aceleración cara ao equilibrio de densidade. Sempre que algo teña suficiente masa e sexa o suficientemente aerodinámico como para anular a resistencia do aire, caerá a través do aire aproximadamente á mesma velocidade, pero se cambiamos o medio de aire a auga, por exemplo, os obxetos xa non caerán ao mesmo tempo, novamente desacreditando esta suposta constante gravitacional. Nunha cámara de vacío, o medio de aire é eliminado por completo para que todos os obxetos, incluídas unha pluma e unha bola de boliche, caian á mesma velocidade máxima. Ao eliminar o medio da ecuación por completo, todos os obxetos, incluído un globo de helio, caerán ao chan simultaneamente. Sen ningún medio para moverse a través, a taxa de caída de todos os obxetos é igual. Pero isto non ten nada que ver con algunha mítica forza de atracción e todo que ver co feito de que a densidade do medio circundante reduciuse a cero. Polo tanto, en realidade, xa que unha pluma, unha bola de boliche ou calquera outra cousa dentro dunha cámara de vacío é infinitamente máis densa que o espazo vacío que ten unha densidade de cero, todo cae á mesma velocidade de 9,81 metros por segundo ao cadrado. O cal é, de feito, a taxa de caída constante da materia no espazo baleiro, ou a máxima aceleración cara ao equilibrio de densidade, mais non unha velocidade uniforme de aceleración debido á gravidade. En canto a por que os obxetos caen cara abaixo cando se deixan caer, en lugar de ir cara arriba ou cara aos lados, en primeiro lugar, hai un gradiente de presión formado pola cantidade de aire, auga e terra apilados sobre ti nunha columna, o que aumenta o peso da presión, o peso e a densidade canto máis abaixo un vai, o cal define a dirección. En segundo lugar, os globos de helio caen cara arriba, non cara abaixo, demostrando que non hai un sesgo direccional cara abaixo. Tamén se pode probar este punto tirando varios tipos de rocas nun estanque, incluída unha pedra pómez. Todas as rocas afundiránse ata o fondo excepto a pedra pómez, que se elevará de volta á superficie. Isto débese a que a pedra pómez ten unha densidade menor que a da auga, ou igual que os globos de helio teñen unha densidade menor que o aire. A densidade relativa, ao ser máis baixa a do medio que os rodea, fai que os obxetos se eleven, así como as cousas con densidade máis alta que o medio que as rodea se caen. Isto todo se explica perfectamente pola física natural da densidade e a flotabilidade, a cal era perfectamente ben coñecida e entendida desde moito antes de que Sir Newton a renomeara e remodelara para que encaixara coa súa teoría heliocéntrica do cosmos. 22. Como funcionan o amencer e o atardecer na Terra plana? No modelo da Terra plana, os focos de luz de Sol e Lúa están perpetuamente flotando sobre e paralelos á superficie da Terra. Desde o noso punto de vista, debido á lei de perspectiva,
As dúas luminarias parecen elevarse polo horizonte ao leste, alcanzar os seus picos de altura sobre a cabeza e logo fundirse baixo o horizonte ao oeste. Non se escapan pola parte inferior da terra plana como os burlóns detractores a miúdo afirman, senón que rotan en círculos concéntricos no sentido das agullas do reloxo arredor das circunferencias dun trópico a outro trópico. A aparición da elevación, o cénit e as postas de sol no horizonte débense á lei común da perspectiva, onde os obxectos aparecen elevados sobre a nosa cabeza cando están cerca, pero na distancia gradualmente baixan ata chegar ao punto de fuga. Aínda que o sol está en todo momento arriba e paralelo á superficie da Terra, parece ascender ao firmamento desde a mañá ata mediodía e descender e fundirse baixo o horizonte ao anoitecer. Isto surxe dunha simple e en todas partes visible lei da perspectiva. Unha bandada de paxaros ao pasar sobre un campo plano ou pantanoso sempre parece que descende a medida que se alonxa. E se a bandada é extensa, o primeiro paxaro parece máis baixo ou máis próximo ao horizonte que o último. A luz máis lonxana nunha fila de lámparas parece máis baixa aínda que cada unha estea á mesma altitude. Tendo en conta estes fenómenos, verase facilmente como o Sol, aínda que sempre estea paralelo á superficie da Terra, debe parecer ascender cando se acerca e descender despois de deixar a posición meridiana ou do mediodía. Que pode ser máis común que a observación de que, de pé nun extremo dunha larga fila de farolas, as máis próximas a nós parecen ser as máis altas e as máis lonxanas as máis baixas, mentres que ao avanzar cara ao extremo oposto da serie de farolas, as que nos quedan máis cerca parecen aumentar e aquelas das cales nos vamos alonxando parecen volverse gradualmente máis baixas. Este é un efecto ordinario da perspectiva, polo cal un obxecto parece máis e máis baixo a medida que o observador se alonxa máis e máis del. Calquera pode intentar o experimento de mirar o faro, a igrexa, a torre dunha igrexa, un monumento, unha lámpara de gas ou outro obxecto elevado desde unha distancia de só unhas poucas iardas e advertir o ángulo desde o que se observa. Ao alonxarse, o ángulo co que se ve disminuirá e o obxecto parecerá máis e máis baixo a medida que aumente a distancia do observador. Ata que en certo punto, a liña de visión do obxecto e a superficie aparentemente ascendente da Terra sobre a cal se atopa converxerán no ángulo que constitúe o punto de fuga ou o horizonte, máis alá do cal será invisible. Dr. Samuel Robotham, Synthetic Astronomy, Earth Not a Globe, 85 e 231. Os defensores do globo a miúdo insisten en que esta explicación é incorrecta e desafían aos terraplanistas con que se o Sol simplemente desapareceu debido á perspectiva, entón unha boa cámara con zoom debería poder devolvelo á vista completamente como os barcos cando desaparecen máis alá do horizonte. En realidade, acercar con zoom un barco a unhas poucas millas de distancia é moi diferente de traer de volta ao Sol desde máis de 3.000 millas, 5.556 kilómetros. Ademais, os barcos soen viaxar a só unhas poucas millas por hora, mentres que o Sol viaxa a máis de 1.000 millas por hora, polo cal a ventana de oportunidade para intentar este experimento é de só uns minutos. Primeiro, espere a que a metade do Sol desapareza baixo o horizonte, de maneira que só se poida ver a metade superior e a metade inferior xa non sexa visible. Despois, usando unha cámara con suficiente capacidade de aumento, ao facer zoom na metade xa desaparecida do Sol, poderase traer o Sol enteiro de volta á vista. Logo, a medida que se acerque e se alonxe, o Sol parecerá elevarse por encima ou afundirse por debaixo do horizonte, incluso a miúdo cunha porción significativa de ceo reaparecendo por debaixo, demostrando máis alá de calquer sombra de dúbida que o Sol simplemente se alonxa da posición do observador e non cae fisicamente baixo a curvatura dun globo.
Os heliocentristas farán crer o contrario do que cada ser humano que camiñe sobre a Terra vexa cos seus propios ollos. É obvio que para calquer neno e para calquer adulto de mente soberana que o Sol, a Lúa, as estrelas e os planetas, toda a luz arriba no ceo, xira sobre e arredor dunha Terra inmóvil baixo os nosos pés. Tamén é fácil ver que o Sol e a Lúa son aproximadamente do mesmo tamaño e están situados relativamente cerca da Terra, non 400 veces diverxente e non a millóns de millas de distancia. Abandonar os sentidos e a experiencia cotidiana en favor de tan infundadas fantasías de ciencia ficción é unha falacia de apelación á autoridade tan extrema que deixa o crente co cerebro lavado, impotente para confiar nos seus propios instintos naturais e encadeado para sempre ás fantásticas explicacións de charlatáns astronómicos.